Ola, estamos no Instituto A Cachada, en Boiro, onde hai uns anos levantamos un módulo de bioconstrucción, tédelo aí, que se trata de un pequeno edificio elaborado con materiais biocompatibles, area, palla, concha de mexillón, adobe. A base é de 3 por 2,5 metros. Imos recrear a escala ese modelo en Tinkercad e logo imprimiremoslo na Creality K1, a impresora que nos enviaron con polos creativos. Tinkercad é un software online. Temos que teclear a súa dirección na barra de marcadores e a continuación loguearnos para entrar ou ben rexistrarnos. Eu teño unha conta de profe, con ela creei clase e teño un código para cada alumno ou alumna. Se non é o teu caso, poderías entrar a través dunha conta persoal. No teu escritorio de Tinkercad están os deseños 3D que teñas feitos, os circuitos, dado que tamén é un simulador, e códigos. Para empezar algo novo, simplemente temos que ir aquí, a máis, Create. Pregúntanos se vai ser un deseño 3D, circuito ou un código. No noso caso, ímonos a un deseño 3D. Por defecto, créanos un arquivo cun nome aleatorio que debemos cambiar. Neste caso, vamos a chamar así. O programa vaise autogardando e, por tanto, calquera cambio que fagamos quedará rexistrado automáticamente. Este é o noso plano de traballo e aquí á dereita están as formas que podemos empregar e modificar. Temos unha serie delas básicas, pero a maiores hai letras e números, hai caracteres, mecanismos, engranaxes, algúns tipos de estruturas, componentes electrónicos, etc. Ímonos quedar coas formas básicas e vamos traer un cubo. Arrastrámolo simplemente hasta o plano de traballo e xa podemos modificalo. Se te fixas, este plano de traballo está en milímetros. Isto sempre se pode cambiar indo aquí a Settings. Poderíamos decir que se fora outro sistema métrico, cousa que non nos interesa. O que si podemos decirlle é que tamaño queremos que teña a rexilla. En este caso é de 1 milímetro, pero poderíamoslo variar. En que inflúe? Ben, eu teño aquí o meu cubo e dándolle as flechas dereita e esquerda, vedes, móvese. O que está facendo é moverse 1 milímetro de cada vez, unha pequena celda. Se cambiáramos, por tanto, a grella, pois moveríase noutras dimensións distintas. Coas flechas, como vos digo, móvese a dereita e a esquerda, adiante e atrás, pero non se move arriba e abaixo. Para moverse arriba e abaixo hai que utilizar este pequeno icono, aquí o tedes, ou ben tocar en control e dar coa flecha de arriba e abaixo. Agora compre que coñezamos estas ferramentas de aquí. O fundamental é este visor, que nos está indicando como vemos o noso obxecto. Se eu toco aquí co rato, podo navegar e moverme ao rededor. Se premo o botón dereito do rato, podo orbitar ao rededor da miña peza. Se lle dou a roda, fago un zoom in, zoom out. Finalmente, se premo a roda forte, teño que se chama un clic medio e o que pode facer un paneo, de acordo? Desplazarme en conxunto. Eses mesmos botóns de zoom son os que podes ver aquí, máis menos. Temos tamén este botón que é para axustarnos ao obxecto no que estamos traballando. E temos algo que sí me parece moi interesante, que é a posibilidade de cambiar entre unha perspectiva e un sistema ortogonal. Cal é a diferencia? Fixádevos, cando estamos en perspectiva, estamos vendo o obxecto dunha maneira realista. Se eu me acerco aquí, vou ver esta arista máis ancha que a arista do fondo, porque estou recreando a vista real. Se agora lle dou a vista ortogonal, automáticamente as medidas son todas iguais. Pode ser un sistema interesante en algúns casos para non engañarnos con inclinacións, pero evidentemente non é o máis intuitivo. No sistema ortogonal, se lle dou a top, vou ver exactamente o cadrado. Fixadevos a diferencia cun sistema de perspectiva, onde vexo a parte de arriba máis grande e a parte de atrás en liña pespunteada máis pequena. Outra opción de teclado, de atallo que nos gusta, é o control D. Seleccionamos a nosa peza, facemos control D e duplica exactamente igual. Se agora movemos esa figura, vamos a movela e desplazala, e lle damos a control D, o que vai facer é duplicala de novo, pero engadindo cambio do primeiro duplicado, e desvelo.
Que acontece agora? Que son varios obxectos separados. E se movo un, sepáraseme do resto. Se eu quixera agrupalos e que todos foran unidos, o que fago é seleccionar arrastrando co rato, e fixadevos, aquí teño unha tecla que se chama Group. Agora temos unha única peza. Sempre podo revertilo e desagrupar. Con esta opción de aquí, o que podo facer é un efecto espello. Outra opción interesante, se queremos, unha vez que desagrupemos, supoñamos que temos todos estes obxectos aquí, e que o que quero facer agora é alinealos. Pois ben, vamos a seleccionalos todos. En esta opción vai nos preguntar a onde os queremos alinear. Ímolos alinear aquí, por exemplo. Ímolos alinear aquí, vai nos xuntar. Con control Z desfacemos os cambios. Se agora queremos eliminar os nosos obxectos, simplemente seleccionamos todo e damos ao botón suprimir. Vou volver a traer o meu cubo, porque vos vou enseñar tamén como podemos modificar as súas dimensións e como podemos xiralo. Estou orbitando alrededor e agora o que vou facer é premer sobre estas liñas curvas. Estas liñas curvas permítenme xirar o cubo, aí o vedes, de sector en sector, ou ben directamente indicándolle aquí os grados. Podemos xiralo en todas as dimensións. A veces é un pouco latoso, pero funciona. En cuanto ás súas dimensións, podemos modificar ancho, longo e alto. Vexamos, vamos a cambiar a longitude a 40. Aumenta alonxándose de nós. En cuanto ao ancho, imos a cambiarlle, por exemplo, a 60 e aumenta de lado esquerdo a lado dereito. Isto tamén se pode facer, se vos fixades, se clico nos vértices, pinchando directamente aquí. Desa maneira non teño que depender do cursor, podolle poñer exactamente unha medida. As nosas formas poden ser sólidas ou ocas. Vamos traer, por exemplo, este cilindro aquí e vámoslo colocar sobre o rectángulo. Un apunte, non vamos a saber se está encima do rectángulo a menos que xiremos o plano. Resulta bastante engañoso, así que recoméndovos que comprobedes sempre onde estades. Moi ben, temos aquí o noso cilindro e agora o que vou facer é metelo cara abaixo. Sempre podo fusionar pezas así, subíndoas ou baixándoas unhas con respecto das outras. Que podo facer agora con este cilindro oco? Si selecciono todo e lle dou a agrupar, vai nos crear un burato. Como non cheguei á parte inferior, non perfora completamente a peza, pero podería ter feito así. A última ferramenta que quero que coñezades antes de poñernos a crear un modelo da nosa pequena vivenda bioclimática é esta, a regla. Podo traela e o que vai facer é indicarme todas as medidas do meu obxecto. Para facer o noso modelo é imprescindible manexar ben as escalas. Nós estamos partindo dunha pequena vivenda, dun módulo, que mide 3 por 2,5 de base e 3 no seu punto máis alto, 3 metros, falo de metros. É dicir, necesitamos un paralelepípedo que na vida real tería 300 por 250 por 300 de alto. Imos empregar unha escala de 1,50. Dividindo as cantidades anteriores, o que nos sale é que o noso paralelepípedo tería 5 por 6 e un alto de 6. Esos son centímetros, pasámoslo a milímetros e quedannos 50 por 60 e 60 de alto. Para facelo oco, imos traer un cubo e vamos a dar de dimensións 10 milímetros menos en cada lado para repartir e que queden 5 de paredes. Para poder colocalo dentro sen equivocarnos, ímonos a esta visión desde a parte de arriba, desde o alzado, e a ortogonal. Vamos a levantalo 5 milímetros do chan, volvemos unha perspectiva normal e agora seleccionamos todo e agrupamos. Imos facer agora as ventanas e portas, abrindo máis ocos.
porta traseira, que mide 2 metros de alto, pasa a ser, por tanto, dunha altura de 40. Deixolle 20 milímetros que ten por defecto o noso paralelepípedo, porque 20 milímetros en escala 1,50 corresponden a 1 metro de ancho. Para o teito, que é unha forma inclinada, podemos empregar esta peza. Para imprimir e facernos unha idea, sérvenos así, pero se quixéramos facelo máis realista, sempre poderíamos buscar elementos. Por exemplo, xanelas. Portas. Xa se foi guardando e agora o que temos que facer é exportalo como un STL. Vai ser o que metamos agora no noso laminador para poder imprimir. Aquí estamos nunha aula de polos creativos, nun centro do Instituto Público de Galicia. Temos aquí 3 impresoras 3D, pero da que imos falar hoxe é da Creality K1, que é a que nos mandaron os centros en polos educativos. Hai numerosos softwares para laminar, nós imos falar do Orca Slicer. Cando abrides, o primeiro que vedes son os arquivos que xa laminástedes. Se lle damos aquí a novo proxecto, automáticamente nos aparece a ventana de preparar. Dentro de preparar, o que vemos á dereita é a cama da impresora que temos configurada por defecto, que no noso caso é a Creality K1. Á esquerda temos 3 áreas, a área de impresora, a área de filamento e a área de proceso, onde están os parámetros específicos de cada impresión. Na área de impresora podemos ter distintas impresoras preconfiguradas, neste caso temos a habilitada Creality K1. Na área de filamento, igualmente, debemos de especificar que tipo de filamento empregamos. O noso é un PLA xenérico. O que imos facer agora é importar o arquivo. Podemos arrastralo ou buscalo na ruta archivo importar. Aquí temos o STL, creado antes en Tinkercad, e o que temos que facer agora é configurar os parámetros específicos de impresión. Unha das principais dúbidas que temos sempre é se habilitar ou non soportes. Se nos fixamos, nesta peza existen uns voladizos, por tanto, parecería que o máis recomendable é habilitalos. Se vamos a previsualización, podemos ver unha simulación de como vai ser a nosa impresión. Vexamos que acontece se non habilitamos os soportes. Aquí temos todas as capas recreadas con distintas cores en función de se a capa externa, interior, media. Podemos mesmo simular o movimento do cabezal na impresión. Que vai acontecer? Temos zonas ocas, un voladizo. Consideramos que é mellor habilitar os soportes. Accedendo a laminar bandexa, imos revisar o proceso de impresión. Que acontecería se habilitamos os soportes sen ningunha especificación? Que os vai crear dentro da peza de forma sólida, o cual vai facer moi complicado eliminalos. Por ese motivo, imos configuralo para que nos cree soportes únicamente na bandexa de impresión de tipo árbol, que son máis orgánicos. O que vai ocurrir así é que os soportes non se van pegar á peza. Comprovémolo na opción de laminación. Como vemos, teñen forma de árbore, e aínda que pareza que están por dentro, ao crear a simulación vemos que esas ramas parten todas do exterior. É dicir, vai ser moito máis sinxelo eliminar eses soportes. Hai moitos outros parámetros que se poden optimizar. Unha das posibilidades é o alisado, que, aplicado á capa exterior, vai proporcionar un mellor acabado, impedindo que se vexa a veta da impresión. Agora procedemos a laminar, novamente, comprobamos que os soportes están no seu lugar, e xa podemos exportar o archivo G-Code, que será o que introduzcamos na impresora 3D. E pasamos á máquina. Temos que meter o arquivo a través de un USB, encendela no botón posterior e configurar os parámetros no seu monitor.
Primeiro de nada, cargamos o arquivo. A máquina ofrécenos a posibilidade de calibrar sempre que cargamos un arquivo. Non é preciso facelo todas as veces, pero nós preferimos. Indícanos os parámetros cos que vai traballar, que son modificables despois. Por exemplo, no noso caso, que non temos prisa, baixamos a velocidade para evitar sobrequencemento. E aí estamos. Reflexados no espello o meu compañeiro Michael e eu. E varias horas despois, temos o noso modelo da casiña dos maios impreso.